A intención da Confraría de Ribeira é retomar a campaña da ameixa a principios de xuño. En febreiro poñían fin á campaña de inverno e, a pesar de que traballaron unhas semanas en abril, decidiron pechar ante o escaso tamaño do bivalvo. Bueno, a campaña non sei, ahora o que é a ameixa, a campaña, principal campaña, nós estamos cerrados desde febreiro. Estamos a finales de febreiro, se cerramos. Abrimos aí unha temporada, un pouquiño aí unhas zonas que non abrimos para a ameixa roja, pero o mes pasado decidiuse cerralo este mes, porque era un tamaño un pouquinho xa máis recortado, mas non tiña alcanzado os precios que nós esperábamos. As perspectivas agora son mellores, posto que en xuño comeza a incrementar a demanda de ameixa e, consecuentemente, o prezo. De momento, en principio, abriremos a primeiros de mes, miraremos como van os precios e depois a agrupación decidirá se seguimos ou esperamos un mes máis. Nestes últimos meses, o Pósito está a cometer o arado e limpeza dos bancos, así como a retirada de depredadores de cara a garantir a máxima produtividade. Neste momento estamos en temas de regeneración, non? Se levamos casi 2 meses labrando os terrenos, facendo un pouco de limpieza, e agora a partir deste mes limparemos tamén un pouco de depredadores, o que se di, non?